Moi boas tardes a todos. Digamos, entonces, comezo a sesión ordinaria do mes de novembro, baixo a seguinte orden do día. Primeiro, ata da sesión anterior, aprobación, se procede. Partido Popular. Diremos que sí, porque non está a secretaria fixo, entonces vamos para nada. Sí. Sí. Unanimidade. Eso, unanimidade. Segundo punto, festivos locais. Bueno, temos que, para non convocar pleno, dado que había un acordo xa de plenos anteriores sobre os festivos locales, pois se fixo un decreto da alcaldía para cumprir os plazos para enviar os festivos locales do Concello. Entón, dado que este ano San Juan non é festivo, pois queda San Juan, queda a festa do inmigrante como sempre. ¿Vale? Sí. De acordo? Unanimidade. Sí. No punto 3, acordo sobre a implementación do sistema de fiscalización previa limitada de requisitos básicos de gastos e ingresos. Bueno, aquí deixo a palabra á secretaria interventora para que explique un pouco Sí. de que se trata. Bueno, o que non sei é se lle remitiron copias Sí, para sí. ver Sí, a proposta. Bueno, Sí, se non culpa. isto é como consecuencia da entrada en vigor dun novo Real Decreto 424 de 2018 que establece, bueno, que regula pormenorizadamente o que son as funcións da intervención nos concellos. Entonces, unha das posibilidades que se establece, bueno, a partir dese momento, pois, que está previsto nas bases de execución do orzamento sobre fiscalización limitada previa, digamos que habría que, bueno, pois, modificalo, complementalo cun acordo relativo e desarrollado de ese novo reglamento. Ese reglamento fai referencia a que hai uns requisitos que son mínimos para fiscalizar, que son os previstos nun acordo do Consello de Ministros para a intervención da Administración Xeral do Estado. Entonces, o que se informa, o que se propón de Secretaría, vamos a ver, hai unha serie de gastos que están exentos de fiscalización hasta a fase ou os costos, xa se que habría que fiscalizar. Hai outros gastos que poden ser obxecto de fiscalización previa, que son os que se propoñen aquí, fiscalización previa limitada. Senón, teria que facerse unha fiscalización plena e faría, bueno, pois retrasaría moito máis o traballo. Entonces, isto que se trata é de fiscalizar menos extremos e despois, a posteriori, mediante as funcións de control que habrá que levar a cabo, que entran en vigor plenamente no exercicio 2019, pois habría que facer unha fiscalización plena posterior mediante, bueno, con técnicas de auditoría e todo eso. E despois hai outra serie de gastos que non están recollidos aquí, nin exentos de fiscalización previa, que eso sí teñen que seguir sendo obxecto de fiscalización plena. Polo que respecta aos ingresos, pois a fiscalización previa limitada referiríase a que en lugar de facerse a fiscalización de todos os ingresos que se van realizando, pois sería a toma de razón en contabilidade. Eso estaba xa previsto na base de execución do orzamento, pois sencillamente, bueno, pois é obligatorio adoptar o acordo, porque o que estaba previsto nas bases de execución, o sea, anterior, que este Real Decreto, pois non sería de aplicación. Entonces isto pasaría de limitada, o sea, o concepto de limitada única. Serían, a ver, hai moitos extremos que fiscalizar en cada un dos gastos, o sea, habría que fiscalizar, facer un contrato de obras, pois habría que fiscalizar desde
a providencia de inicio que conteña absolutamente todos os requisitos, os pregos de cláusulas que conteñen todos os requisitos, unha fiscalización de absolutamente todos os requisitos pasaría pois a fiscalizarse pois menos extremos. Os que pon aquí son os que ten establecidos tamén a IGAE para os seus procedimentos. Hai uns requisitos, hai uns extremos que hai que fiscalizar sempre, a existencia de créditos, unha serie de extremos que xa son obligatorios de sempre, e despois, en función do tipo de procedimento, pois hai que facer, en función do tipo da fase do gasto de que se trate, pois hai que facer unha serie de comprobacións. Iso é o tema de, para agilizar un pouco. E sempre sería responsable a secretaria interventora. Non, por suposto, son os extremos que o interventor do Concello ten que comprobar en cada expediente, en cada informe, en cada fase de fiscalización, en cada fase de gasto, pois, tería que comprobarse esos extremos. Esos serían os extremos que van en cada informe de fiscalización. Sí, pero sempre baixo, digamos, a tutela da interventora secretaria, non? No, claro, a ver, é que a fiscalización é unha función que lle corresponde á intervención, por suposto, a fiscalización e despois o control financiero. Entón, dentro do control, pois iría ese control posterior, e despois hai moitas outras, hai outros informes de intervención que non se refiren a fases de gasto, concretamente, entonces esos informes xa non entrarían dentro do que a fiscalización, sino dentro do que o control. Non poden ser todos os informes de expedientes de modificación de créditos, informes da liquidación, os informes do orzamento, todos esos non formarían parte do que é a función de fiscalización, sino da función de control. Este acordo refírese solamente á función de fiscalización. O sea, na fase A, pois que hai que fiscalizar estes extremos. Na fase A deste expediente, pois hai que fiscalizar esos extremos. Na fase B de disposición do gasto, pois hai que fiscalizar estes outros extremos. Como esenciales. Entonces, estes extremos esenciales, se non se cumplen, suspenderíase a tramitación do procedimento. Entonces, habría que proceder pois, a levantar o reparo ou en caso de que se pudiera manter. E iso que saliu agora o decreto? O decreto saliu en... penso que abril ou unha cousa así, entrou e empezouse a aplicar en xuño, unha cousa así. Isto será unha forma tamén de agilizar. Non, é que se non é prácticamente imposible. Porque despois o que é o control posterior falo mediante técnicas de auditoría, o sea, faz unha selección de expedientes que vas a fiscalizar ese ano, pois hai que facer uns plans de control, que todo eso empezas a aplicar plenamente o ano que ven. E despois en sucesivos anos hasta que se chegue a un control do 100%. Entonces, en esos informes posteriores, que por suposto despois se daría conta pleno, que hai que mandar a IGAE tamén, en esos informes analizaríanse todos esos cos fallos que tiveran e coas propostas que se fixeran para unha mellor gestión, realización dos traballos ou o que for. Bien, non sei, Pouco a pouco vaise a ir implantando, creo que en un plazo dos 3 anos que chegarías a facer un control pleno, un control pleno. Por suposto, sin medios, a intervención pouco pode facer. Pero bueno. Xa. Ben, nos nese así estamos de acordo. Óscar? Non, xa que é obligado a facelo, non está de acordo, parece que é obligado é retrasar algumas cousas máis. Non, é agilizar. É que se non se adopta este acordo, habría que fiscalizar, facer unha fiscalización plena de todos os expedientes. Non, veremos despois na práctica, a ver. Bueno, claro, se pasas de non fiscalizar a facer unha fiscalización previa limitada, entonces claro que sí podes considerar que se entorpece, pero é que non fiscalizar non é unha opción.
non é unha opción legal. Víctor, Por non, igual. Vale. eu entendo que vai a facilitarse, de todos modos, pero se a que pon limitada, se vos mirades todo o que hai que fiscalizar en cada proceso, pues, lógicamente, eu creo que ainda así é bastante complexo, pero lógicamente a normativa é que... A plena é máis. Xa, pues, facilita. Que, por outra parte, máis é o que dicía ela, non estaban nin facendo isto, vamos, aquí. Por tanto, eu creo que é unha boa proposta de cara a intentar que facilite, non? Entonces, pues nós tenemos aquí para aprobar e vamos a someterlo a votación para aquí o que se pide ao acordo. Primeiro, instaurar un sistema de fiscalización previa limitada de requisitos básicos dos gastos e obrigas do Concello de Valdubra conforme ao anexo 1 do informe da intervención municipal que se acompaña tamén como anexo a esta proposta. Segundo, establecer que este régimen de fiscalización previa limitada de requisitos básicos será de aplicación aos actos administrativos que se someten á fiscalización desde o día seguinte á aprobación do Pleno da Corporación, con independencia de que xa se estiveran dictado outros actos administrativos con anterioridade no mesmo expediente. Terceiro, confirmar a sustitución da fiscalización previa dos dereitos e ingresos da Tesorería do Concello de Valdubra agás a fiscalización previa aos actos de ordenación e pago material derivados das devolucións de ingresos indebidas polo control inherente á toma de razón en contabilidade e control posterior que se exercerá a través da modalidade de control financiero. Cuarto, publicar o presente acordo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica municipal, así como no portal de transparencia municipal. Por tanto, pasamos a votación. Sí, nos que dixemos que sí. Sí. Unanimidade. Segunda parte da orde do día, informativa de control de fiscalización. Punto cuarto, dar conta do informe trimestral remitido ao Ministerio sobre o período medio de pago execución trimestral terceiro trimestre de 18. Bueno, resumindo os datos que se mandan ao Ministerio, estaríamos neste trimestre un importe de pagos realizados de 215.000 euros e un importe de pagos pendentes de 28.000 euros. E o período medio de pago estaría en 32,85 días. De acordo cos datos aportados. Pasamos ao punto 5. Dar conta da resolución da alcaldía. Tendes todos... O período de pago que me falta o informe trimestral. Bueno, que se remitir os datos de execución trimestral do orzamento. De todas formas, a contabilidade non está actualizada. Entonces, pues, remitir os seus datos que saíron da contabilidade, pero os ingresos están actualizados e gastos ainda faltan. Entonces, os datos non reais un pouco. Punto 5. Dar conta da resolución da alcaldía. Tendes todas as resolucións, os decretos que van do 518 aos 605, por tanto, traballo realizado durante este trimestre, estes 2 meses de pleno a pleno. Punto 6. Mocións de urxencia, non hai ninguna moción presentada.
E punto 7º, rogos e preguntas. Temos un rogo de Terra Galega. Obras do Plan Único POS máis 2019. Dado que estamos no período de solicitar o investimento do Plan Único da Diputación da Coruña, dado que non queremos sorpresas de última hora e que non haxe ninguna problemática nas obras como noutros anos, solicitamos ao Grupo de Goberno que reúna a todos os grupos políticos que formamos parte deste pleno e valoremos as necesidades e prioridades do Concello e así chegar a un consenso aos distintos grupos políticos. Todo o mundo pode presentar alguna iniciativa nese aspecto. Evidentemente, a 15 días da aprobación estánse facendo os proxectos xa, pero bueno, já podedes facer propostas sobre os proxectos e sobre as que queirades para consensuar as obras. Evidentemente, temos que traelas a pleno, eu penso que todo máis tardar a primeira semana de decembro, porque para subir toda esa información que exixe ahora mesmo a Diputación, pois hai que dar tempo aos traballadores, porque senón sí que nos metemos en problemas. Por tanto, vamos abertos a propostas e dicir o que nós temos pensado sin ningún problema. Ten que ser unha cousa así, porque nos quedan os técnicos que están facendo proxectos, despois non hai tempo. Non hai tempo. Preguntas? Vamos a Partido Popular dúas preguntas. Sí, unha é que recibimos queixas de varios veciños e comerciantes de que se está usando o aparcamiento público de Benvido para copia de materiales por parte dunha empresa que a consiguiente molestia por veciños. Autorizou vostede que se almacenaran aí os materiales? Quen vai asumir os danos ocasionados no aparcamiento producidos polo continuo movimento de camións e maquinaria pesada? Facilitar as obras sempre é bom. Evidentemente, eu de autorización para descargar aí e para cargar, porque é para unha obra do Concello, e de deterioro non se vai a ver ningún, incluso se vai a reparar o dañado que estaba. E por outra parte, é un aparcamento que por desgracia só é sitio para aparcar con independencia de que se use a parte de atrás para que a empresa poida cargar e descargar mentre que fai o camiño de Ribeiro, que é unha obra deste Concello. Cal foi a axuda que cobrou o Concello de Val do Duca por desbrozes incluídos no convenio de tratamentos preventivos en vías e camiños de titularidade municipal neste ano? Pois de momento ainda non se cobrou, lógicamente, fixo a justificación, aceptaron as mesmas cifras do ano pasado. É verdad que estamos facendo máis desbroce, pero estamos facendo fora da temporada que eles contan, porque o verán hai que dedicalo ás pistas asfaltadas para que poidan circular os veciños e, por tanto, agora mesmo hasta finales de diciembre estaremos desbrozando co trator, pero eses kilómetros, lógicamente, non nos van a ter en conta, pero as cifras son as mesmas do ano pasado. Terra Galega, preguntas? Punto limpo, dadas as continuas queixas que estamos a recibir dos vecinos e vecinas, preguntamos cando se vai a restablecer a súa utilidade ditos servizos e cando vai limpar todo o material depositado nas evidencias do punto limpo. Bueno, todo o mundo sabedes que a empresa que tiña o punto limpo do quiebra, se está feita unha cesión que falta o documento público que se firmaría según os meus datos esta semana, e esperemos que para a semana que ven pois se poida ter xa contratado os modos, porque creo que se foi suplindo. É verdad que hai unha queixa no punto limpo porque o xente que quixo levar puntualmente abriuse aquelas persoas que tiñan moita ausencia, pero a empresa, lógicamente, limpiará todo o que está tirado e pues, habrá que mirar se todo eso se pode cobrar da fianza da primeira
empresa por deixar de prestar os servizos. Goteiras no pabillón municipal, o noso grupo político recibiu numerosas queixas dos usuarios do pabillón dadas as goteiras que fan impracticable os seus. Preguntamos, ten alguna constancia o Concello destas deficiencias do pabillón municipal? Contempla algún arranxo de dito problema? Bueno, eso está, puntualmente leva vendo algunha goteira pues, desde sempre, cando hai aire e todo o demás. Non hai máis, nin menos, e a veces pues, tamén a condensación pues, é moita e bueno, caen algunhas gotas que poden ser molestia ou incluso certo peligro para a práctica do deporte. Pero, falamos coa empresa que fixo o traballo, se lle pediu un orzamento e que determine que había que facer para que desaparezcan esas goteiras, pero bueno, tampouco a verdade que é moi puntual esa historia. Campo de Fogo de Porto Novo. No pleno extraordinario celebrado o 14 de 12 de 2015, no cal se votou o Plan de Obras e Servizos e o Plan de Acción Social de 2015, no cal ia incluído este proxecto, o noso grupo dixo en pleno que esta obra iba a ser un parche sen uso deportivo. Con case 3 anos dende aquel pleno vemos as condicións nas que está agora mesmo o terreo de xogo, no cal está cheo de pozas e con unha maleza despois dun investimento superior aos 76.000 euros sen descontar a baixada. Preguntamos, foi recentemente ver o estado no que se encontra o terreo de xogo, considera que as condicións actuais do campo son adecuadas para poder usalo, canto máis vai custar arranxalo para poder usalo unha vez rematadas as demais obras aprobadas neste pleno neste mesmo ano. Lógicamente, todo leva o seu tempo. Se fixo a parte que se aprobou, é verdad que xa hai algunha erva e algunha xesta nacida, habrá que limpiarla, lógicamente. Agora están aprobados os vestuarios e tamén a luz. Esperemos darle unha solución e esperemos que haxa actividade deportiva. Todo o mundo estuvemos de acordo en arranxar ese campo. A mí gustaría, me dixen 100 veces, que tuvera erva artificial, os recursos son os que son, e se en algún momento se lle pode poñer, pois poñerase, pero eu creo que é un campo que agora mesmo para poñerlo a xogar, se facemos vestuarios de luz, pois hai que gastar pouco, Lógicamente, leva un ano e pico feita a obra e, pois, como non se usa, pois aí nacen ervas e nacen perezo, eso non é moito o que hai que fazer aí. Arranxo da Rúa Feixón. Dado que estes días houve certas críticas sobre o estado do cima da calzada e sabedores que neste pleno xa se aprobou dita obra, preguntamos cando se procederá a facer a obra e non só temos queixas das funcionantes desta estrada, senón demais por todo o Concello. Aproveitamos para preguntar tamén se contempla o Concello facer un pacheo general do noso Concello. A obra de Feixón estáse contratando neste momento. Entendo que pode haber un fochanco aí, pero tampouco entendo que se pode esperar a facer a obra e non gastar agora cartos que non son necesarios, e entonces pois vamos a esperar a facer a obra. E con respecto ao bacheo, que hai por algún bache que tapar, pois se hai condicións de tempo que se permiten, pois faremos un repaso. Neste caso, sin dúvida, que aprobouse unha obra en pleno, que, bueno, que vai lento, pero que está aprobada xa o tratado de estamos lá contratando, eu supoño que, claro, eso leva, xa vedes que as contratacións levan un paso e agora mesmo unha obra menos de 6 meses non se inicia ni ou máis. De acordo, pero agora estáse contratando, supoñemos que antes do verán estará feita. Lógicamente. Ninguna outra pregunta, non vemos, por tanto, non van tendo máis asuntos que tratar. Levantamos a sesión. Boas noites a todos.